Ben, pois, boa tarde, benvidas e benvidos a esta segunda xornada do encontro Poesía cargada de futuro para novas xeracións, organizado pola Asociación Galega do Libro Infantil e Xuvenil, Galix, e que constitúe a 8ª edición do seu proxecto de difusión cultural Desfacendo a Raya. Desde Galix queremos darlles as grazas a todas as persoas asistentes a este encontro, tanto na súa modalidade presencial, neste Salón de Actos do Consello da Cultura Galega, ao que lle agradecemos a súa colaboración, como tamén no formato virtual, grazas ao labor do Centro Autonómico de Formación e Innovación CAFI. Nesta primeira mesa redonda imos contar coa presenza de dúas das grandes figuras da literatura infantil e xuvenil en galego, Antón Cortizas e Marica Campo. A primeira intervención correrá a cargo do profesor, escritor e investigador Antón Cortizas e leva por título A raíz catrada da poesía na aula. Antón Cortizas, natural do popular barrio de Canido, en Ferrol, leva case 4 décadas escribindo literatura para nenas e nenos, e a súa obra distribúese entre os diferentes xéneros, desde o relato á novela, pasando polo teatro ou a poesía, sen esquecer o seu labor ensaístico e de investigación, centrado sobre todo no mundo dos xogos e dos xoguetes infantís. Autor de máis de 30 obras, o seu traballo literario foi merecedor dos máis importantes premios da nosa literatura infantil e xuvenil. Entre outros, o Premio Teatro Infantil Xeración Nós no ano 1987 por O coleccionista de sombras e de novo este mesmo premio no ano 1990 polo incríbel invento de Solfis a pianista. Tamén foi o Premio Barco de Vapor 1988 por Memorias dun río e de novo este mesmo premio no ano 91 polo conto dos Sete Medos, e de novo este mesmo premio outra vez, por terceira ocasión, no ano 1995 polos Gritos das Illas Lobeiras. Foi premio Merlín no ano 2001 pola Merla de Trapo, premio Antón Losada Diéguez de Investigación 2014 pola súa monumental Enciclopedia dos Brinquedos Tradicionais das Tarabás, e tamén premio Manuel María de Literatura Dramática Infantil no ano 2014 por Xogando con Gatos, obra que tamén foi recoñecida na primeira gala do libro galego. A intervención de Antón Cortizas terá unha duración aproximada de 40-45 minutos e o seu remate, se vos presta, se vos prace, pois abrimos unha pequena quenda de preguntas na que podedes participar tanto as persoas que estades aquí no salón como se hai xeito de que nos cheguen as preguntas das persoas que se conectan de maneira virtual, pois tamén as teremos en conta e as trasladaremos aos relatores. Entón, Antón, cando queiras. Boa tarde, menos mal que non estaba aquí a miña avoa, porque entonces empezaría a pobriña a emocionarse con tanta palabra excesiva dada aquí. Moi agradecido pola deferencia en contar con este Nacho, como decimos en Ferrol. Espero que polo menos estes 45 minutos, ou, como digo tamén en moitas ocasións, non vos aborrezades. Para darse unha orientación moi rápida de principio, o que vou falar é en forma de poemas, eu vou ler varios poemas explicándoos. Todas eles teñen unha orixe didáctica ou escolar, de profesión, que eu non o podo evitar iso. Ainda que xa mo evitaron, por decisión propia tamén, e agora mesmo estou descansado dese chollo, pero cansado do outro. E todas elas, todo isto que vou tratar agora, pois de alguna maneira ten a súa orixen en aula. Se hai aquí persoal docente, xente docente, pois tamén algún pequeno truco, pois que seguramente algún xa o coñeceredes, pero de alguna maneira é empregado tamén en aula como estímulo da poesía, pero non da poesía como, digamos, como horizonte, sino da poesía como medio para chegar a ese horizonte que todos desexaríamos para nós, polo menos eu, para min, e para o noso alumnado. Entón, vou explicar primeiro o que é a poesía. Ácido acetil salicílico, analxésicos esdrúxulos, antifebrífugos graves, antibióticos agudos, isto é para min a poesía. Floración de paxaros en bandada, sobre un ceo de crepúsculos etílicos. Bueno, beber non bebo moito, pero quedaba moi ben no verso.
sulfato para as penas que xermolan nos campos do meu peito, onde aniñan as lavercas que rebordan de min mesmo incontroladas. Miñato que me outea dende o álxido universo dos argazos, contrapunto de violín, silencio tatexo de corchea, libro de auga colmado de vento, onde os dedos cospen ondadas de palabras en vasos espirais de hidrografía. Deserto habitado por oasis inhabitáveis, a voz dun silencio, silencio dunha voz. E agora teño un verso aí no medio que vai entre parénteses e pon silencio. Isto é, e non máis nada, para min a poesía. Vieiro de palabras que eu dou en camiñar entre parénteses, sen saber onde me atopo, descoñecendo a onde vou, sospeitando de onde veño. Eu sedeño a poesía de versos analxésicos que tomo sen prescripción facultativa, sempre que me doi a vida. Collo un vaso de auga fría e cos beizos sedentos escribo unhas palabras sobre a tona da auga que me serven de remedio e adormécenme a saudade como se fosen versos. Bueno, é unha maneira de desafogar e explicar o que se pode decir en dúas palabras, como todos sabemos, unha poesía con versos aí colocados que se van medindo e que van cadrando e dicindo cousas, non? Imos comenzar explicando o título, porque me pedironme un título para esta intervención. E no momento en que me pediron, o primeiro que me vou á cabeza, textual, non estou mentindo, non penso contar ninguna mentira hoxe aquí, foi este de A raíz cuadrada da poesía na aula. E despois estuve embarrenando, e por que me saliu a min este título, non? E creo que foi acordándome deste poema, onde estamos aquí, que é Soneto en pi bemol. Digamos que a frase didáctica global de todo isto é, que resúmese fácil e xa digo, me podía marchar e podíamos xa estar. Si, está xa. É porque creo, pola miña experiencia docente e polos meus desexos docentes tamén, que a poesía en aula sirve para calquera cousa, para calquera materia. Non é unha cousa de lingua. É unha cousa que sirve para todo, non? Como un recurso máis, fermosísimo, por certo, pero como un recurso máis de que desde as matemáticas, desde a bioloxía, desde a xeografía, desde a propia linguas, desde a educación física, desde calquera cousa podemos utilizar para, polo menos, animar un pouquiño máis o noso, ás veces monótono discurso, non? Entón, este soneto en pi bemol foi un soneto que eu escribín un día en honor de Pi. E di máis ou menos así. Se Pi non fose Pi, nen fose así, un estoucido puro da razón, de dividir a flor entre a paixón, quizá ves fose pó na vez de ti. Mas sendo como é un colibrí, de lúas como pole en división, a mística xeométrica en sazón, de pé a pá esmigalla o pó de ti. E así, coa precisión do bisturí, buscando o radio da circunferencia dun máxico berlinde de rubí, vivimos calculando, porque sí, tal vez por vernos vivos a consciencia, tan breves e infinitos como a ti. Está en versión, sabedes, luxista portuguesa, porque esta é unha antoloxía que mellor sae editada alá, e con este
con esta voz de fondo, con esta música de fondo, tamén quero explicar unha cousa da poesía que é moi digna de ter en conta cando a tratamos en aula. E é que os versos non saen os versos á primeira, polo menos no meu caso. Algúns sí que te salen así rapidamente, pero despois cando as lees, cando relés, cando os volves a ler as tropecentas veces que se leen uns versos, vas decatando de as palabras que quedarían mellor, que aquela non está moi ben medida, que aquela outra lle falta un pouco de ritmo, que están fora de sitio as sílabas, hai que darlle esa volta e acudir a eso que acudimos sempre, que son as licencias poéticas, as figuras da linguaxe, que non sei eu, non sei como se chaman, pero van cando as usa, mira, pois isto era aquilo que se estudia tamén nas clases de lingua, non? Neste caso, este verso de aquí, por exemplo, este terceto, non? A terceira parte do soneto, di así coa precisión dun bisturí buscando o radio da circunferencia dun máxico berlinde de rubí. Hai un pouco de vocabulario e o berlinde, unha adición ao noso vocabulario. En Ferrol chamábamos de cativos, de nenos, bolinches, as bolas de cristal, de vidro, que usábamos para xogar as bolas, non? Aí refírese, precisamente, vai un retroceso para atrás, como antes comentáchedes, unha das miñas teimas foi desde hai moitísimo, desde a adolescencia xa, o xogo tradicional, non? E a súa divulgación. Daí viñeron os dous libros ese de Chirlos Mirlos e Tastarabás. Pero fixádevos que non é, ou non son os versos orixinais da primeira, bueno, o segundo ou terceira, que xa non lembro moi ben, versión deste soneto, que sería así. E así, coa precisión do bisturí, na busca do fin da circunferencia, cun radio intuitivo e baladí. Isto, para explicarlo de forma así didáctica, é que cando estamos escribindo as persoas galego-escritoras, pois estamos influenciados, igual que as demais persoas, por outro idioma que temos aquí a carón, non? Que moi ben está, e eu non o renuncio a él para nada en absoluto, pero que ás veces nos actúa demais, non? E temos aí sobresaturado de vocabulario castelán as gavetas do noso dicionario mental galego. Entón, aí a palabra baladí non quedaba moi ben para isto, non? E entón, dai que sustituíse tempo despois ese verso, eses dous versos, buscando o radio da circunferencia, aquí na busca do fin da circunferencia, non sei cal cadrará mellor, a mellor é unha persoa que lle gusta máis o primeiro, outra vez o segundo, pero quen decide é quen escreve. Aproveito para indicar de que a utilización do portugués entre nós e de tal, para min é unha riqueza absoluta, non? Entre outras cousas, bueno, eu quedei desde sempre fui un namorado do idioma, do galego do sul, que é o que se fala do Miño para baixo. Nós falamos portugués do norte, do Miño para arriba. Pois, ademais de que desde sempre sentín esa sensación de algo propio e próximo, pois está de que, bueno, eu traballei tamén 6 anos en Lisboa, no Instituto Español, e isto foi para min algo espectacular, non? Vivín 6 anos nun país normal co meu idioma. Normal. Pero, claro, por exemplo, por que traio a colación isto a descolación, outra palabra un pouco extraña, desto dos sonetes? Porque, como falaba o radio, a raíz cuadrada da poesía en aula, claro, dedicado ás matemáticas, o pi pode ter un soneto, por que non? Pero tamén polo propio soneto en sí, porque para min é un reto. Escribir un soneto para min é fantástico, unha cousa moi bonita, porque tens que concentrar neses 14 versos que como máximo serán 11 sílabas por 14, 140 máis 11, 151 palabras como máximo, non? Se fora un soneto con monosílabos exclusivamente e sen sinalefas. Pois é que tes que resumir, unha vez que faz a introdución daquilo do que queres tratar no poema, en nada, casi no último terceto, tes que decir algo importante. E iso é o que eu intentei con este, de que pi é un número
de cifras infinitas, non? E o resumen desa contradición para nós, non? De que queríamos ser tan breves, por pura humildade, porque ninguén é superior a ninguén, tan breves, pero tamén tan infinitos como pi, que te infinito e non chega a 4. E como se fai un soneto? Pois vou volo explicar. Xa o sabedes, pero como forma parte do meu guión, pois, que agora mesmo xa ni sei onde puxen o guión, o inicio. É igual. Como se fai un soneto? Isto vale para explicarlo a alumnado de altos de primario, de sexto, así, quinto, sexto, xa se pode tratar isto, e dai para arriba, non? Se ansías construir unha poesía, coas verbas deberías esmerarte, mollalas con narcóticos de arte e darlles a manía da armonía. Se as rimas non arriman así en frío, rebuscas nas huchas das palabras. E se non riman ramas, riman cabras, que sempre atoparás algún avío. Así, devagariño e por momentos, o verso vai tomando corpo e forma, igual que se as palabras fosen ventos. E coida que es poeta ou es poeto, que a lírica lle deches forma e norma, pois iso que escribiches é un soneto. E un día, en certa ocasión, nos últimos anos da miña vida profesional, decidín, daba aulas de ciencias da natureza en primeiro e segundo da ESO, no meu barrio. E decidín escribir uns que din en chamar zoonetos. Eu era a primeira vez que utilizaba esta palabra e que a sentira. Digo con sinceridade que me pareceu moi extraño que eu fose inventor desa palabra. É tan evidente, tan faciliña de chegar a ela, que non pode ser un invento meu. Pero, como outras cousas que debemos de transmitir tamén en aula, é que todos aquilo que facemos por primeira vez nós é noso tamén. Nós non sabemos se ese verso, se esa metáfora que acabamos de aplicar a esa idea que queremos escribir, non sabemos se somos os primeiros en facela. Seguramente 50, 100.000 persoas xa utilizaron antes, pero nunca escoitamos. E, polo tanto, somos os seus creadores. E iso hai que tamén aplicalo como axuda precisamente para o alumnado. Entón, nese libro que eu fixen por deporte, por afición, despois saiu como libro, chamase Zoonetos. Hai un prólogo que explica o porqué tamén dese título, e explica o que tamén un soneto de outra maneira. Soneto é un poema matemático, xeométrico teorema musical, e aínda sen ter trazas de animal, cada un destes sonetos é zoomático. Con versos en gaiola de cristal, escritos con espírito acrobático, formouse este zoolóxico lunático, pois quen os argallou é un animal. Son rimas para quen ama a bicharía, quer sexa de cabalos, cans ou cabras, ou ben para quen gosta ulir palabras. Sen máis, damos comenzo a esta folía de versos que se queren aromáticos e vechos que por selos son simpáticos. Entón, aí van unha serie de, non sei, son 50, 60, non recordo, cada un dedicado a un animal, nos que utilicei tamén paseino moi ben, e é unha das cousas curiosas. Creo que este libro casi todo escribino na cama. Creo. Porque foi, cando me deitei, collía o tal, e un sono, empezaba con un, e ao día seguinte continuaba. Creo que foi así. Igual algún solto por aí foi noutro momento, pero é unha das únicas veces que escribín na cama un libro. E como curiosidade,
como curiosidade e experimento, que xa digo, foi moi bonito. Agora sí. Dedicaime a experimentar tamén cos propios sonetos. Como un recurso, digamos, tamén de aprendizaxe, de control das palabras. Porque de aí non te podes pasar. Por eso, como sempre nos pasamos, porque somos de los que a xente que escribimos normalmente somos moi laretas tamén. E como sempre nos pasamos, pois xa a tempo, non sei se foi no século de ouro, cando escribían eses, inventaron os estrambotes eses, non? Porque non lles chegaba o espacio para contar o que tiña que contar, entón hubo que arrimar aí 3 ou 4 ou 6 versos máis, ou 2, para darlle final ao que non lles cabía nos 14 versos. Pero hai outros experimentos moi interesantes para a aula, que son as figuras lingüísticas que hai. Alguna delas, como é o caso de un exemplo que vou poñer aquí, vou escribir un soneto, un zoneto, estes son os zonetos. Vou escribir un zoneto todo con monosílabos. Todas as palabras que están contidas neste que vou poñer agora, de exemplo, son monosílabos. Claro, imaginadvos, isto é precioso, a verdade é que é lindísimo, non? Porque de querer construir algo, decir algo con xeito, claro, que tampouco é poñerse aí a decir cousas sin que signifiquen nada ou que non chegues a entendelas, non? Senón que con xeito, porque isto iba dedicado, pensando, non estaba expresamente escribindo un libro para a mocidade, pero eu estou, desde o meu labor de escritor e, sobre todo, desde o punto de vista lingüístico e didáctico, estou moitas veces, sin sabelo, pensando como un neno ou como unha nena, e non dirixindo, non escribindo para eles, sino escribindo para min. Bueno, pois este do can, que este non ten música, vai así solo, claro, un soneto con monosílabos, pois ten que ser un animal que seña un monosílabo, claro. Entón, como esta ainda non lle escribira o seu soneto, o can, e merecía, pois vai aquí o zoneto a latidos, ou sexa con monosílabos. Vedes a palabra latidos, que tamén en aula explicaría así. Cando un can fala, nós decimos que ladra, pero temos outra palabra galega, que é late. O corazón non late, o corazón non só latexa. Os cans laten cando falan. Cando din guau guau, eses son latidos. Volvemos ao de atrás. O portugués axúdanos a isto, porque a palabra utilizada no día a día portugués para iso é a nosa palabra galega, latido. Bueno, soneto a latidos, ou sexa con monosílabos. Bueno, estou aquí. Veña, aí vai. Ben sei que o can non ten o don de ler, mais dá moi ben no quif coa voz que di que non é por non ver. Vai ser que sí, pois é que o can non lé porque non quer. O can é bon coa man que lle dá o pan. Se vai e di guau guau é que o can cree no ben que lle vai ir tal calo que é un ser de voz no ar e os pés no chan. Por ter a cor e a dor a flor de pel, e ben que o can non ten o don de leis, é ser de mel e fel con quen cre nel. Un can non ten que ser o tal gran can para ser no lar que o ten o rei de reis. En fin, que ter un can non é mal plan. Bueno, pois o reto de, ademais de escribir, neste pedaciño de folla que non tens que utilizar máis, pois como un divertimento, e estou explicando deste modo tamén o que é a lúdica da poesía. Escribir como un divertimento coa palabra, é un xogo, xogar coas palabras, que é precioso. Como por exemplo, este outro, que é moi propio para a aula de Ciencias da Natureza, na que nos 14 versos cítanse, o sea, noméanse, 45 paxaros diferentes.
45 paxaros diferentes da nosa contorna, dos que podemos nos descubrir. É dicir, unha forma tamén de divulgar e de traballar a zooloxía dentro da aula, non? E de aprender os nosos nomes. Por suposto, mantendo as rimas, claro. Aí hubo que tamén xogar, a ver este con quen podo metelo, onde non podo colocar. E tampouco se trataba só de citar os nomes dos paxaros, senón que había que decir máis algo. E aí está os últimos versos do soneto, non? Para explicar, para decir algo profundo, non? Que é o que é a función tamén do soneto. Entón, este soneto chamase Paxaros. Moitos nomes non os coñeceremos seguramente, pois porque non temos uso de identificar paxaros do noso arredor. Nin eu os coñezo moitos deles, Ainda que son aficionado a toda a animalada e a toda a bicharía, pois non consigo memorizar e identificar. Ainda que teño xente coñecida que sabe polo canto dos paxaros, sabe que paxaro está cantando. Nos hoxe con ese trebello que lle chamamos móvil, que non se move se non o movemos nós, podemos ter un programa que recolle a voz do paxaro e te di que paxaro é, non? Incluso no noso idioma tamén. Os paxaros. Papuxas, picafollas, estreliñas, bubelas, millarengos, lavandeiras, calandras, rubideiros, liñaceiras, pedreiros, papamoscas, andoriñas, carrizos, picas, xílgaros, pimpíns, rieiros, grallas, tordos, cardeais, chas, choias, noitébregas, pardais, folosas, rouxinóis, cucos, xiríns, lavercas, cotovías, verderolos, picanzos, azulentas, bacachises, martiños, anduróns, galos, ouriolos, peizoques, picaxuncos, estorniños, piquelos, rebordás, merlos, malvises. Quen quere entrar no amor aos paxariños? E, bueno, e como unha aliteración, e xa para rematar isto no que a imaxe final, pois é o que pretendía eu contar, transmitir, non o propio conto que se di aquí, pero sí o que é a finalidade deste soneto, non? Igual que do anterior, non? O amor pola natureza e coñecéndoos polos propios nomes. Este vai dedicado ao peto. Nunca escoitachedes no silencio así un día no monte e escoitar aí o carpinteiro traballando aí dándolle a tal. Pois iso naceu desa escoitar. Naceu este que ten moita aliteración, repetición de sons, non? É outro xogo de palabras. Petando un peto pica nun piñeiro dun mestre exuberante piñeiral, igual que se batese nun pandeiro a súa peteirada e musical. Petando co peteiro carpinteiro, petando co peteiro verdeal, resoa o seu petar no monte enteiro, solfexo dun cantar primaveral. Non fai ningún trebello coa madeira, nin usa ningún código secreto. Envía unha mensaxe feiticeira, escrita co suspiro soñador do peito petulante deste peto que está facendo un niño por amor. E casi me sale agora unha vago, Ben, outra forma de aplicación para o gusto da poesía e da poesía como estímulo para a aprendizaxe, para unha aula linda, tamén está a forma de ofrecer os poemas que se poidan ler de varias maneiras, non? Isto é un recurso didáctico extraordinario. Con esta idea, escribín este que se chama a Fada Manana. A Fada Manana aparece nas lendas tradicionais creo que era de Lois Carreal Varello, de que Contos Populares da Galiza, que foi editado no Porto no ano 60 e algo. E a min quedoume moi bonita, é unha lenda moi linda, a fonte de Ana Manana. E con eles eu practiquei tamén, a partir desa historia, o que é o teatro en aula. O teatro como o teatro de sombras. As sombras fixemos bonecos que se movían e tal, e levámoslo por varias escolas da
na zona de Ferrolterra, hai moitísimos anos. Bueno, pois eu escribín despois que, curiosamente, tes un libro moi parecido, Habrá palabras. Como é? Eu publiquei con Galaxia hai anos, que foi por encomenda, un libro de maxia de Coira, que é precioso, está así desta forma para ir lendo así. Entón, iba a ir un truco de maxia explicado aquí, e na parte de aquí querían que fose un texto literario. E encomendaronme os poemas, a mí un texto, e eu decidín pola poesía. E este é un dos que vai aí, que é a Fada Manana. Consta de seis cuartetas, ou 6 cuadras, non? Versos autosílabos, na casa baranda, son pentasílabos, na casa baranda, o acento vai na quinta. Os que falan poesía non sentido yo faz tamén, cando contas cos dedos. Eu estou sempre así. E a veces pasa así. Bueno, a Fada Manana. Na casa a baranda, primeiro vou non ler tal como escribín así de primeiro e depois tal como vai construído, porque vai escrito así en 2 columnas e separados uns de outros, de tal maneira que o podes ler de moitas formas. Segundo como queiras, empeces polo primeiro, sigues polo cuarto, depois polo terceiro, e ao final vas a decir o mesmo. Pero é unha forma de xogar tamén coa poesía, non só o fondo da poesía, sino o xogo. Na casa baranda, a Fada Manana cantaba baladas na paz da mañá. Na banda da Valga, galanas as garzas, as abalaban danzando a par. Ten outra cousa este poema, que todas as palabras teñen só a vocal A. Todas. Non hai nin es, nin is, nin os, nin us, nin abertos, nin pechados. Só as. A Fada Manana sacaba a barallaba as cartas na palma da man, argallaba as cábalas, a fada afanada, para armar palabras, sacaba as trasás. Na casa, a baranda, palpaba laranxas, cantaba calandras, asaba mazás. Da alma abrazada, a fada lanzaba, carasas das garzas, palabras para amar. Esta é a secuencia inicial, pero podo dicir así. Na casa a baranda cantaba baladas, na banda da Valga as abalaban. Sacaba a baralla na palma da man, a fada afanada sacaba as trasás. A Fada Manana na paz da mañá, galanas as garzas danzaban a par. Na casa a baranda cantaban calandras, da alma abrazada, carasas das garzas, a Fada Manana barallaba as cartas, argallaba as cábalas, para armar palabras, palpaba laranxas, asaba mazás, a Fada Manana, palabras de amar. Como estamos de tempo? 5 minutinhos máis. Non máis? 5, 10. 5 e medio? No, 10. 10. Bueno, entón, porque como quería tamén falar do último deste outra historia, vou agora contar outra forma que é a poesía como narrativa. Contamos unha historia, e intentamos dar forma de versos que rimen de alguma maneira, unha estrutura determinada, e en moitos casos tamén, bueno, pois un pouquiño de humor, non? E este era dun libro que se chama Era unha vez na Quimbamba, Sunga Sandunga Samba Caramba, é un dos poemas que van aí, na que había unha vez nun país remoto, un clásico conto de princesas e príncipes, pero daquela maneira, non? Entón vou no ler o máis rápido posible. Había unha vez nun país remoto unha princesiña que tiña unha moto. E era moi linda. E corría ben a moto que tiña e que aínda ten. Gozaba soamente a moza princesa montando na moto, correndo as devesas. E mozo non tiña. E era casadeira. E o rei non quería que fose solteira. Buscáronlle noivos por todos os reinos. E ali apareceron os homes a centos. Pero era un fracaso. Montada na moto, non facía caso a ningún dos mozos. «Ña filla querida, non sexas arisca», decíalle triste a triste raíña.
e colle un bon mozo que sexa elegante, que teña tesouros e un reino moi grande. Palabras da nai non eran ouvidas. Consellos do pai no ar se perdían. A min só me gustan, dicía a princesa, as motos e os coches e as motocicletas. Pero un certo día veu un pretendente que aos outros galáns era diferente. Non tiña beleza, riqueza tampouco. Nin príncipe era, nin era bon mozo. Aquel home tiña distinta beleza que deixou prendida de amor a princesa. Sorpresa, rapaza, que o novo galán ten algo na fala que che ha de gustar. Princesa garrida, eu corri nun carro por rotas barridas de amorres bizarros. Para ti tres rosas regalo nun ramo, con ellas a gorra a morte de clarro. Na máis escoitalo, a arisca princesa baixouse da moto e fixo promesa. Eime enamorar deste raro mozo que ten no falar acento de moto. Renque, renque a moto, ron, ron, rola o mozo. Rir rindo a princesa e suspiran todos. E ahora decides, amor acendido, motor ralentí. Os mozos un bico se deron e fin. E entón concluímos con con dos ou tres, a ver se me dá tempo, deste de aquí, que este é un libriño que se chama, é inédito, este está sin editar, ainda que foi recoñecido en algún premio literario, Cando as follas voan. E é un dos meus textos escrito íntegramente pensando no meu alumnado. No alumnado xa estaba eu empezando a caducarme, xa tiña a data de caducidade aí media controlada, non? E durante uns poucos días, que non foron moitos, escribín estes poemas dedicados a todos eles. De feito, a dedicatoria de así. A vos, que compartíchedes comigo o ámago das aulas, nas que sementáchedes sorrisos e esperanzas. E, bueno, ten unha estrutura que non me vou parar agora a explicar, das follas das árbores, cando as follas caen, era outono cando escribín. Vai falando da face da folla, do envés e do pecíolo, en tres etapas que son etapas tamén de idade educativas. Non o de fora, a visión que temos exclusivamente as cousas de fora, cando empezamos a mirar desde dentro o mundo e cando descubrimos aquilo que nos une precisamente a árbore, o pecíolo, non? Entón, desta primeira fase, as persoas que aquí estades, que sodes docentes, sabedes que unha das cousas máis peculiares, infelizmente, das nosas aulas é o ruído. E non o ruído das cadeiras, nin das mesas, non. O ruído gutural, verdade? Moitas veces é excesivo, incluso dentro de nós mesmos, non? E este titúlase Ruídos, pensando precisamente niso, nos ruídos das aulas. Se che gusta o balbordo atronador dos pétalos das rosas que florecen e o estrépito dourado do trigo que se espiga na seara, se che gusta o simpático rebumbio da abella que se pousa sobre a flor, se che gusta a incesante algarabía de rinchos dos carballos desfollados e o gris moumeo e mudo das estrelas e a gran detonación das margaridas e a buliciosa voz das bolboretas que voan na atmosfera crepitante. Se che gusta o ruxido treboante, a bestial estridencia das follas outonizas que abandonan a pola rumorosa da maceira e o estalo en que rebenta o ruxe cando se xuntan todas sobre a erva. Se che gusta a rabiar a barafunda das pingas do resío estrepitoso e o bullicio de gritos da neve que en folerpa se aproxima e os ouveos das nubes que se reflicten brancas nas xanelas. Se che gusta o estoupido rumoroso do verme que perfora a polpa branca
da mazá ruidosa e o violento berro da mirada da ra que croa a lúa e a efervescencia do sol cando se deita nos océanos. Se che gusta o trebón dos estorniños e o cántico do mar en calma chicha, se che gusta o alboroto destes versos, daquela é que comprendes, daquela é que che encanta o son escandaloso do silencio. E xa deste último de aquí, a ver se o atopo. Debindo de ter marcado e non sei se o marquei. Bueno. Un exemplo deste de aquí, que é outro recurso didáctico extraordinario para, por si queredes traballar a poesía na aula, sin siquiera pensar que o fin é a propia poesía, pero que con el vamos mergullarnos de cheo nas poesías, é a técnica dos centóns. Non sei se escoitachedes falar unha vez, poño que sí, non? O centón é un farrapo, como chamamos nós, unha especie de cobertor de manta feita con cachiños de outras cousas, de teas vellas, non? Que se facían tear, se iban colocando e tal, non? Entón, hai unha técnica de escrita que é facer un reconto, un listado de versos, pois, por exemplo, por autores. Ahora, para o Día de Rosalía, pois, versos de Rosalía, non? Eu, de feito, esta en aula practiquei, non é? E con rapazada que importáballe bastante ben pouco a poesía, eran destes de ciclo especial que había, non eran do normal da ESO ni nada, senón xente que, bueno, desta especial no bon sentido da palabra, que delláronse na poesía, obrigáronse a ler versos de Rosalía, sin saber que estaban obrigados a lelos. Consiste en facer ese listado de, bueno, que sei, 50, 60, 70, que sexa, non? Os que queiras facer, de versos escollidos. Evidentemente, funciona isto moito, creo que un pouquiño mellor se os versos son irregulares, se non é de cuadras medidas e cousas así, non? Ainda que tamén pode servir. Entón, quería facer unha experiencia aquí con vos, unha práctica disto, se vos parece. Se dá tempo? 3 minutos, a ver. Sí. Mirade, vadesme decir, por exemplo, que non señan moi longos, de 7 versos. Vamos a ver, 7 persoas, cada unha di un número de 1 ao 70. A ver, veña, un número por aí. 12. 7. Recordade que nas aulas temos que estar pendientes de que nos escoiten ben. Eu son afortunadamente xordo, entón, cando non teño ganas de escoitar nada, fago así e libérame do mundo, pero claro, ahora para escoitar os números, por favor, e encima con máscara, cóstame traballo distinguir. Veña, temos o 12 e o 7. 3. 5. 8. Era hasta 70, tamén que van os cortiños, que non queres gastar, 56. E temos 3 e 3, 6, falta 1. 42. Así, veña. 12, 7, 3, 5, 8, 56, 42. Acabades de escribir unha poesía colectiva, utilizando cando as follas voan. Podes engadir o 14? Que nos poñen de aquí. O 14? Veña, unha de 8 versos, veña, sí. Vale. 12, 7, 3, 5, 8, 56, 42 e 14. Por esta orde. A meu hora ao lela vou ter un pouco de... porque teño que buscalos, non? E aquí teño feita a lista, aquí está a lista dos 70 versos que collín deste libro. Cando as follas voan. O traballo previo en aula consistirá precisamente, pois, ahora, coller a Rosalía, as follas novas, por exemplo, e se o damos xa de forma así, ben, como temos esa maneira de facelo, xa os cadros e tal numerados, e non, pois tamén facer todo o proceso de numeralos e poñer... E es que cada alumna e alumno ou en grupo escollan uns versos e os escriban. E están escribindo poesía, sin sabelo. E están medindo os versos sin sabelo. E están mergullándose nas metáforas sen sabelo.
e están gozando, e creo que aí sí que o saben. Bueno, pois o 12, 7, 3, 5 sería este. Vamos a ver se me sai así, máis ou menos. 12. Nua e fría fica a árbore, o vento é unha andoriña, verbas de volcán, que eran silencio. O seu corazón é branco, o chan no colo a recolle, os soportais da túa boca. Non quedou mal, Non quedou nada mal, verdade? Pois agora facemos a experiencia, dicindo outros números calquera, quedaríamos exactamente igual. É un recurso didáctico, para min, de verdade, que o descubrín a través, precisamente, tiven a sorte de estar unha temporada no Centro de Formación do Profesorado e iso facilitoume entrar en contacto con moitísimo profesorado e alumnado, todas esas cousas, non? E este foi un dos recursos que se presentaron en algún dos cursos que facíamos que eu nin o coñecía, é unha cosa que aprendín bastante, con bastante estriaño xa encima. E, e se dá tempo, porque isto xa é o final. Este é o final de todo. Eu, nado en Ferrol, aprendido a falar castelán de neno, que aos 16 anos convertínme a esta nova religión, que é o noso idioma, por decisión propia. E non sei por que motivos, si o sei que os teño escritos, pois penso que no noso labor en aula necesita, creo que exclusivamente, do noso idioma, para poder compensar as dificultades tan grandes que estamos pasando en tanta rapazada que hai exclusivamente castelán falante. Con esta idea, escribín que está no mesmo libro ese de Abra Palabra, un libro de Maxia, que despois foi musicado por Guadi Galegos nesta última aventura que tive en poética, de que me convertiron así como de un repente nun soño en avó, e pois explosionei aí, que entón hai ese libro CD con 14, 15, 16 poemas, 3 das miñas fillas e os outros meus, interpretados por 14 persoas distintas, ou 14 grupos distintos, entre Guadi, Xía, hai un montón de tal. E este está incluído aí. Titulas así, No mundo hai un país. E outro dos recursos, a utilización de outros recursos poéticos para a aula, que é a literatura de tradición oral. Neste caso, as lengalengas infantís, que é unhas que se van acumular esos acumulativos. Esta naceu da miña infancia, realmente. Eu xogaba moitísimo a decir, eu vivo na Rúa da Tocha, eu vivo no número 12, da Rúa da Tocha, o número 12, o 12 é da Tocha, da Rúa da Tocha, do barrio da Tocha de Canido de Ferrol, Ferrol é de Coruña, Coruña de Galiza, Galiza enumerando hasta que, ao final, como era un bendito cativo daqueles tempos, e acabara o mundo de Europa, e de Europa do mundo, e o mundo de Deus. Ao final acababa así, non? Pois este é un acumulativo dese estilo, seguindo esas lengalengas tradicionais, que lle chamo No mundo hai un país. Vou non ler en plan de quedar ben. No mundo hai un país, e nel unha bisbarra. Na bisbarra hai unha vila, na vila hai unha praza. Na praza hai unha esquina, na esquina hai unha casa. Na casa hai unha alcoba, na alcoba hai unha cama. Na cama hai unha nena, na nena hai unha cara. Na cara hai unha boca, na boca hai unha sala. Na sala hai unha lingua. Na lingua hai unha fala que di: fálame sempre, non quero estar calada. Na lingua da sala, da boca, da cara, da nena, da cama, da alcoba, da casa, da esquina, da praza, da vila, da bisbarra do país, que Galiza se chama. Ben, pois, moitas gracias, Antón, por esta presentación sorprendente, orixinal, interactiva incluso en algún momento,
en a que tiveches a... Faltaba unha cousa. Dime. Podo dicila? Adiante. Sí. Digo por honra de quen o fixo, que me faltaba aquí algo que vos quería comentar en plan de traballo de poesía directa en aula, dende a aula das ciencias da natureza. Un dos últimos traballos que fixen con alumnado, e isto de creación exclusiva, evidentemente coa axuda, non? Que para eso estamos os docentes, para axudar. Dun traballo en aula, dese plan que había de contra o tabaco, non? Da Consellería, nas que me apuntei, porque son antitabaco, me explicáballe con el ao alumnado de que, home, quen se mete no tabaco porque quera, pois está na súa liberdade de facelo, pero non te metas de neno, de nena, pensando que estás facendo algo ben, non? E entón fixemos isto, que era, este é un deles, porque fixen con moitos cursos de varios anos. Este é un deles que é moi peculiar, porque a música que vades a escoitar é original dun alumno, que hoxe é músico, daquela xa o era, en primeiro da ESO. A música está interpretada, o sea, a melodía é del, originaria. Os textos son creados en aula, entre todos, coa axuda do profesor, neste caso, cando o que botaron a mao para decir este verso lle sobran sílabas, ou este a versión que rima, ou aí vai esta palabra a ver que vos parece, ben, e axudando así. Ou as ilustracións son todas deles. O acompañamento musical, hai o piano, un teclado de piano do propio autor, de Martín, propio autor, e canta Natalia, que tocaba o contrabaixo, e seguirá tocando, supoño que foi tamén outra alumna, a zona musical. E o coro que canta é toda a aula, toda, absolutamente todos. Cantas veces ensaiamos? Ningunha. Ningunha. Unha vez que tivemos os textos feitos e todas as ilustracións preparadas de cada un deles e tal, pois apareceu isto de aquí, que, bueno, que pode a veces resultar certa monotonía, porque é moi pouco longo, nada máis que vamos ver un cachiño, non vamos nada máis. E a opción foi a de utilizar a técnica dos cantares de cego. Vamos contar unha historia no noso barrio, o barrio de Canido, de Ferrol, con unha historia da estrutura dos cantares de cego, non? E son eles os que van cantando e interpretando, e nada máis que 5 ou 6 diapositivas, nada máis, e xa está, para que vexades como é. Cantar de cego cantado polos de primeiro A, que ben que co tabaco o mellor é non xogar. Bueno, así son un total de 25 diapositivas, ao final son neves e tal, pero tende presente iso de que foi conseguido e está grabado por primeira vez, non houve repetición, non houve ensayo, non houve nada, evidentemente moi mellorable, pero foi un traballo realmente lindísimo, como outros que fixemos tamén. Neste foi con Cantar de Cego como base, outro foi o romance, outros fomos con Aleluyas, e as propias figuras dos rapaces. A idea final era, bueno, pois que alguén che diga que, por favor, non empeces a fumar, deixa que as enfermedades te veñan soas, non as busques, non? Era esa a cosa final. Bueno, xa está. Moitas gracias, Antón. Nada, gracias por este rollo que como se pon e non para. Bueno, é unha mostra máis de xenerosidade pola túa parte, compartiches con nos recursos, compartiches experiencias, o teu labor creativo, como creas ti a poesía, e todo iso son ferramentas que tamén nos serven aos docentes e a xente en xeral, non? Para entender máis este xénero que é tan complexo, sobre todo dirixido aos rapaces. Se vos parece, imos deixar a rolda de preguntas para o final, porque estamos bastante xustos de tempo, entón, damoslle paso a Marica Campos e despois queda un cachiño na última parte da mesa redonda, pois o dedicamos a que lles fagades preguntas a calquera dos dous relatores.
Entón, presento brevemente a Marica Campo e pasamos ao seu relatorio. A segunda intervención correrá a cargo da profesora e escritora Marica Campo e leva por título Encontros coa palabra na primeira fase. Marica Campo, luguesa do Incio, está tamén vinculada a outras bisbarras desta provincia, como a Terra Chá, a Mariña ou a propia cidade de Lugo. Estamos, xa que logo, ante unha lucense total. Autora tamén de todo tipo de obras para o lectorado infantil e xuvenil, como no caso de Antón. Entre elas encóntranse títulos de narrativa, poesía e teatro, e realizou tamén traballos de traducción, de investigación literaria e de coordinación editorial. Entre os premios recibidos por Marica Campo, xa que fixemos tamén a listaxe de Antón, pois compre destacar os seguintes. Primeiro, o premio Poesía do Concello de Carballo do ano de Vilalba, perdón, do ano 1998 por 4 lúas e a da Morte. Premio de narrativa do Concello de Vilalba tamén, no ano 2001, por Memoria para Xoana. Premio de Poesía Fiz Vergara Vilariño 2001 por Pedinche Luz Prestada. Premio da terceira edición do Arume de Poesía para nenos 2006 por Abracadabras. Premio da Asociación de Escritoras e Escritores en Lingua Galega en Literatura Infantil e Xuvenil no ano 2007 por Abracadabras tamén. Premio da Asociación de Escritoras e Escritores en Lingua Galega no ano 2008, neste caso en Poesía, por Sextinario 36 máis 3. E Premio Follas Novas do Libro Galego ano pasado, no ano 2021, o mellor libro editado por Nós Outras, realizado en colaboración coa artista plástica Menchu Lamas. Ademais, pola súa loita en prol do feminismo, en 2013 foi recoñecida co Premio Entre Mulleres, outorgado polo Concello de Lugo, e co gallo da homenaxe organizada pola Asociación de Escritoras e Escritores. Tamén en 2013 erixiuse no Incio, no seu Incio natal, un monólito na súa honra. A maiores, en 2018, a plataforma literaria e feminista A Sega elixiuna como protagonista da quinta edición do Día das Galegas nas Letras. A intervención de Marica Campo terá tamén unha duración aproximada de 40 minutos, que é o tempo que nos queda ata a pausa que fagamos entre as dúas mesas redondas, e se dese tempo pois facemos esa pequena rolda de preguntas ou de cuestións que lles que irades trasladar a calquera dos relatores. Entón, doulle a palabra xa a Marica. Despois de... sí. Se non poño igual, eu vou facer. Eu non teño tan boa voz como Antón, así que se non se me oe ben, pois avisen. Estou encantada de estar aquí, aínda que xa hai casi 14 anos que non exerzo a docencia, e iso tamén me ten un pouco máis afastada desta actividade directamente. Primeiro quero explicar o porqué do título da miña intervención. Semella que na actualidade o fenómeno ovni tan mesmo vituperado por moita xente, que lle serviu a tantos o cualificativo de lunáticos, de tolos, de visionarios, agora parece que se acepta un pouco máis. A NASA tomou en conta, o Pentágono tamén, entón a cousa xa máis seria. Quen lles fala viu un ovni, pero teño a desgraza de xa ter descoberto que non era tal ovni. Pero todo o norte de Gran Canaria acreditaba en ovnis porque continuamente se estaban vendo ali fenómenos deste tipo. Despois descubriuse que se trataba dun mísil norteamericano, pero realmente quen o vira como vin eu, diría, pois os ovnis existen. A que ven esta historia logo? Pois a que 2 anos antes desto, en 1997, estreárase a película de Spielberg Encontros na terceira fase. Tiña grandes efectos especiais, fora unha película carísima, mais non tiña tampouco grandes pretensións nin gran fondura, aínda que sexa un referente neste tipo de películas. Así que a película non me marcara moito, pero o de Canarias sí. Desde aquela interésome polos ovnis.
esta é a película, e por ela aprendín que hai unha serie de fases nos encontros, nos avistamentos de ovnis. Por exemplo, a primeira fase consiste en atoparse, descubrir algo que non sabemos o que é, pode ser unha luz, un platillo voante, unha cousa alongada. Eu teño escutado a moita xente que viu cousas que moitas veces penso que me están contando un conto chino tamén, pero é así. Despois, hai unha segunda fase que é a evidencia. Aquí están unha nai e un pequeno da película esta, que están descubrindo algo. A evidencia de que pasou por aí un ovni, que ao mellor deixou círculos na herba ou os animais empezaron a ladrar ou a poñerse nerviosos, etc. Entón, esa sería a segunda fase. E a terceira sería a abducción por parte de que, ese é moi discutible, non? Por parte dos supostos extraterrestres que se verían no avistamento. Que pasa? Que ten que ver isto co que estamos a falar? Pois que a poesía é deste mundo, como eran os mísiles dos americanos, pero está por riba das realidades, de moitas das realidades deste mundo. Descobre novas realidades. Entón, a primeira cousa que nos podemos plantexar é quen pode ensinar poesía. Aquí Antón definiu a poesía. É curioso que sempre se nos dixo que a poesía non se podía definir, ou se a definimos por acumulación de rasgos, pero non é normal, que non é doada de definir. Pero, curiosamente, aínda que se nos diga que non se pode definir, hai tremenda, inmensa cantidade de definicións sobre a poesía. Gandhi, que decía aquilo de que non hai camiño para a paz, que a paz é o camiño, pois gustaríame cambiar a frase e dicir non hai camiño para a poesía é o camiño. Un poeta lugués, Pimentel, naquel poema que se chama A poesía é o grande milagre do mundo, dicía: o poeta é un mestre sen ira. Eu permítome cambiar un pouco a cousa e digo: a poesía é unha mestra sen ira. Non sabemos o que, pero podemos enseñala. Manuel María dicía: un poema é un ser vivo que anda, respira, soña, chora, se alouca, ama, berra, cintila e escurece, cala, aborrece a mentira, sente odio e tenrura, desángase, fala de intimidade, a intimidade coas cousas e coa xente. Suxere mundos posíveis e imposíveis. Suda, cansa, séntese de fame, adoece, agoniza e nunca morre. É do libro de Manuel de Luz Resucitada. Entón, o poema é un ser vivo e entón, el mesmo pode ser o que nos ensine. O poeta é un mestre sin ira, o poema é un mestre sin ira. Neruda, tamén, cando lle preguntaban pola poesía, ou pola súa poesía, sempre respondía: négome a mastigar teorías e convido a quen queira a entrar comigo no bosque dos carballos vermellos no sur de Chile, onde comecei a amar a terra. Porque a poesía é unha linguaxe do corpo. E quen di terra, di corpo. E quen di corpo, di terra. E non estou a negar a dimensión espiritual por ser do ser humano, nin que poda haber unha poesía fondamente lírica sin outros ingredientes, digamos. Pero penso que a este nivel, para os rapaces e para as rapazas,
a poesía non ten que ser tan conceptual como a poesía que lemos as persoas adultas, non. Entonces, eu refírome, cando falo de literatura infantil, en principio, a palabra coa súa capacidade de apelar aos sentidos. A palabra música, ritmo e rima, polo tanto. Movemento, olor, color, sabor, e ese non se saibe que convida o xogo, o soño, e nos descubre que estamos diante dunha outra linguaxe. Ben sei que hai máis dimensións nos encontros coa poesía. Aquí refírome a ese primeiro, que como os primeiros amores é o que máis marca. En xeracións anteriores, moitas veces, aínda non entendendo o que dicían, os rapaces e as rapazas cantaban cousas xogando o corro. Eu recordo sempre aquelo de páseme xa por las puertas de Alcalá, el de alante corre mucho, que parece ser que é unha degeneración de páseme xa, páseme dan. E como esas, pois moitísimas, a de Mambrú se foi a la guerra e outras así. Pero agora os xogos son outros, normalmente pois, o teléfono móvil. Hai que buscar outros xeitos de se achegar á poesía. Para que? Para que sexa ela a que nos ensine. Tamén nos povos primitivos a poesía segue viva. E por que segue viva? Porque vai ligada a moitas ceremonias e danzas rituais. Entón, estes son povos de distintos lugares do mundo e aí a poesía sigue, e a narración oral sigue moito máis vivas que na nosa cultura. Antigamente tamén a liturxia cristiá tamén tiña un pouco ese papel. Eu recordo de oír auténticas barbaridades cando era nena. Por exemplo, un señor que decía, rezaba rosario, como non sabía latín, decía torna saburra en vez de turre saburnia. E como eso, pois moitas máis cousas. Pero que tiña aquelo? Pois para eles era a palabra máxica. Entón, tamén eran épocas de moita menos competencia de outros medios, non? Pero así era. Non é casual tampouco que Tristán Tzara, a principal figura do dadaísmo, indagase precisamente nos textos destes povos primitivos, porque tiñan moito en común co tipo de poesía que facían os dadaístas. Xa saben que dadá significa xoguete, cabalo de cartón, non? Entón, para estes xogos coas palabras sen máis, tiña ou inspirábase moito nestas himnos e letrillas dos povos primitivos. Estou correndo moito así, atropelando moito, porque pareceme que vos vou... Nada, tío, aí tes media hora. Por que e para que a poesía nas aulas? É unha perda de tempo ensinar poesía nas aulas. Eu teño visto a profesores que dicían non quero estes libros de texto, porque con eles os pequenos boelles moito a imaginación. E eran dos que querían que as preguntas e os traballos fosen todos de respostas unívocas, que non había lugar absolutamente para a imaginación e para a variedade, non? E a liberdade. Así que, para que serve a poesía? Xa abondaría con que sirva para producir prazer, pero, ademais, ensínanos a expresar emocións. É curioso que antes, non me refiro aos poetas, aos homes poetas ou as mulleres poetas, senón a maioría dos homes eran máis torpes para expresar sentimentos, e é que parecía que a poesía non era para homes. E, de feito, estas cancións de corro ás que me refiro, por exemplo, pois eran para nenas, non eran para nenos. Axuda a falar en público. Moi importante, porque fan que desde pequenos perdan o medo escénico. Está aí a miña irmá Teresa, que desde pequena recitaba, e cando viñan visitas a casa, pois poñían a ela a recitar cousas e a facer
como se fose xogo dramático, que fixemos toda a vida na casa, antes de que houvese nas escolas. E eu tiña tal medo escénico que recordo unha vez que tiña que facer unha representación e facía de Neno Xesús porque era así loira de cabelo rizado e vestirme unha túnica tal e cual e antes de empezar a falar largueime, desaparecín. Tuvo que suplir ela toda a representación, que además era unha cousa seria porque era na capela. Os nenos que están afeitos a recitar nas aulas e a facer xogo dramático teñen moita máis facilidade, teñen moito menos terror escénico. Entonces, nunca é unha perda de tempo dedicarlle un tempo á poesía. E non vou dicir nada que xa non saiban. A través dela podemos entender, traballar e expresar as emocións. É un xeito, como xa dixen, para falar en público, serve para mellorar o propio idioma e aprender outros. Eu podo poñer un exemplo de un sobrinho meu que nunca fora ao estranxeiro e falaba o inglés, ou fala, coa mesma perfección que o falan outros que foron todos os anos a Inglaterra. E por qué? Pois por escoitar a Bon Jovi, polas cancións de Bon Jovi. E teño visto falar con toda a fluidez do mundo con xente, con nativos ingleses. É dicir, para iso nos vale a poesía, pero no caso da nosa lingua, que tan poucos espazos ten, como xa dixo tamén Antón, pois con máis razón que é moi importante que aprendan textos de memoria. Pero non poñelos a chapar o texto, senón, a base de xogar cos textos, terminar sabéndoos de memoria, non? Tamén fortalece a memoria, pero repito, non porque agora, se gustou o poema, pois agora aprendelo de memoria, non. Que se aprenda justamente por lelo, por entrar en contacto con el. E así entenderán tamén moito mellor as letras das cancións, que tamén é moi gracioso o que cantan moitos nenos. Eu acordome de Guantanamera, uns nenos que dicían aguanta la mea, Joaquina, aguanta la mea. E adultos que decían déjame que te cuente Liberio, déjame que te diga la gloria, o a ansiedade de tenerte en mis brazos musicando palabras de amor e cousas así. É moi importante escoitar poesía do xeito que sexa para utilizar un vocabulario adecuado e ter unha comprensión maior. Tamén, no noso caso, axúdanos a valorar a cultura propia, a cultura galega. Podemos comparar distintas visións do mundo, que é o que preocupa os habitantes de África, moitas cantigas de África, de países así do chamado terceiro mundo, falan por exemplo, como se fose un gran poema, como se fose para nós. Non é. Falan da comida, do rica que está a comida, por exemplo. Tamén fomentan a vertente artística, desenvolve a sensibilidade, como xa se dixo tamén, é un lugar privilexiado para o uso da lingua. Como ten que ser a poesía infantil? Se dixemos que era unha linguaxe do corpo, ten que ser musical e repleta de colores, olores, sabores, é dicir, cousas que falen os sentidos. Debe ser breve, agás que se trate de poemas narrativos. Se contan unha historia, pois sí, pero senón non ten que ser un... Estou falando do que penso, que podemos logo disentir, non? Versos curtos, en decasílabos, son en casos así, nos sonetos e por aí, pero non penso que cadre para nenos un poema en alexandrinos, por exemplo. Ainda que a cuestión dos hemistiquios pode facilitar moitas cousas. Debe ser sinxela, adecuado á experiencia que teñen os nenos e as nenas, debe ter corrección lingüística e debe ser bonito. A beleza ten que primar sempre tamén na poesía.
Tamén o humor é outro rasgo que debe estar presente nos poemas concebidos para nenos. A veces ese humor abonda con o que, por exemplo, vimos exemplos boísimos de Cortizas, porque os protagonistas son animais. Entón, eso xa crea unha posibilidade de uso do humor. Hai que fuxir do didactismo, pero eso non quere decir que non ensine o poema. O poema pode ensinar, debe ensinar. Non é, pode valer o poema polo poema, pero sería unha lástima desperdiciar o potencial dun poema para transmitir algún tipo de coñecemento. Debe reflectir a perspectiva de xénero. Miramos as cancións de antes, os poemas de antes, e realmente están fortalecendo o sistema patriarcal, non? Eu sempre me acordo de un poema que lín hai moitos anos, que é máis vello que a miña avoa, que era Urbanidad en verso para uso de las niñas. E decía, la urbanidad nos enseña a tratar los superiores, iguales e inferiores, con finura y discreción. Sin ella, fuera enojosa la vida por mil conceptos. Ved, pues niñas, sus preceptos de cuánta importancia son. Cuando fueres reprendida, nunca te parezca injusto, ni pongas el ceño adusto al padre, madre o tutor. Resígnate y algún día concebirás claramente que es el castigo prudente un beneficio mayor. Vive en paz y sé sufrida con tus hermanas o hermanos. Solo en pechos inhumanos se puede el odio albergar. Tratarás con miramiento a tu criada o camarera, que nunca es de más baja esfera, no debes de ella abusar. Es de baixa esfera, o que transmite, ¿no? Ante todo, el catecismo aprenderás diligente como asunto el más urgente y de mayor entidad, que el estudio de las ciencias sin la doctrina cristiana es ocupación muy vana, solo es humo y vanidad. Aprended a hacer calceta y otras labores precisas como el corte de camisas, de vestidos, el coser, bordar de varias especies, el manejo de la plancha y, en fin, todo lo que ensancha la instrucción de la mujer. Jamás adoptéis la moda de vestir muy escotadas, como aquellas descocadas que en nada estiman su honor. Vosotras tened presente lo que la moral reclama. La mujer pierde su fama cuando ha perdido el pudor. Vuelve a un lado la cabeza cuando escupir es preciso. Y la saliva, te aviso, que al instante pisarás. Si te hallas en estrado los esputos en el suelo, esto sea muy cochino, así que nada. Lávate manos y cara, luego que te hayas vestido. No máis as mãos, pero... Y hacer lo mismo es debido cuando sucias las verás. Córtate también las uñas, sin necesidad hay de ello. Peínate, en fin, el cabello y limpio lo mantendrás. Enjuágate cada día la boca y limpia los dientes, con tal que no haya presentes personas de autoridad. Despois de que laves os pés de cando en vez, que non furgues no nariz, cousas así. Isto é o puro exemplo do didactismo que tan en boga estaba en determinadas épocas. Eu recordo o Solana, ese que das enciclopedias, que foi dos fundadores da Escola Española, familia dos que foron ministros, pois ten tamén outro poema que é unha delicia tamén escoitalo, non se diferencia casi nada deste. Entón, pero que agora tamén podemos caer na cousa de, como temos que ensinar igualdade, pois facer auténticos panfletos. Trátase de presentar poemas nos que se vexa iso, que reflitan os valores de igualdade, pero non un manifesto pola igualdade. De onde se pode atopar a poesía? Ou os textos cos que traballar? Pois textos inspirados na tradición oral, xa se dixo tamén, é que estou atropelando para que non quero repetir. Toda a tradición oral pois está aí ao noso dispor, porque además encima agora está moita recollida, se vai perdendo. Agora, hai que ter en conta que hai cousas que non lles din nada aos pequenos de agora, que non teñen que ver coa cultura que eles viven. Anainas, a ver se non é unha boa maneira de ensinar igualdade, de poñer aos pequenos nunha aula cos seus bonecos a cantarlles unha anaina a todos. Os trabalinguas, os xogos de sortes, as rataílas, os poemas de autor, por suposto, como os que aquí se viron.
é moi necesario que haxa cancións infantís. De feito, agora aquí hai grupos moi bons, como, sei, Mama Cabra ou as cancións que aquí dixo de Guadi. Ese libro meu, non sei se quedan, hai un grupo da Coruña que se chama Pirilampo, algo así, tamén musicou 12 ou 14 poemas de aí. Porque a mí me parece lamentable que os nenos de agora non saiban cancións adecuadas á súa idade, e boa parte non o saben, sobre todo a partir de, non digo xa os parvuliños, os de infantil, pero nenos de 10 e de menos anos que acuden, por exemplo, a eso da La Voz Kids, non? Escutar a unha nena cantando Ojos Verdes dicindo sentada en el quicio de la Mancebía, pero as máis saberán o que está dicindo a filla, saberán o que é a Mancebía, ou a nena llorando de aquela que tuvo un fillo, esas cancións todas esas coplas de sempre que os ofrecen un mundo absolutamente afastado do deles, ou que xa non debe ser. Entón, me parece moi importante que se potencie moito a audición de cancións. Trátase, repito, de xugar moito coa poesía, non de estar teorizando sobre a poesía. Así que podíamos facer unha serie de xogos, por exemplo, repartir libros de poemas por equipos, tamén falou aquí xa el, de coller versos de distintos poemas e mesturalos, facer isto, ou facer un cadáver exquisito, que xa sabedes que é escribir un verso, crear primeiro un clima común, porque senón non ten pés nin cabeza, non aparece esa unidade que se vai dar necesariamente. Entón, crear, por exemplo, a través de música, un clima determinado e a partir de aí escribir cada un verso, irlle enrollando o papel e despois ler todo seguido. E é curiosísimo a grande unidade que chegan a ter os versos así concebidos. Eu recordo de poñerlles de El jardinero fiel, esa canción, como se chama, Cuchiro, é que non sei pronunciar porque está en suajili ou algo así. Coincidir todos os pequenos e pequenas en que era alguén que marchaba, en que se trataba de alguén que deixaba ou a quen quería ou a terra que quería. Quero dicir con isto que os climas que se crean, que o que non se pode poñer é aos nenos a escribir a pau seco, non? Tamén poden recitar poemas, que repito, insisto en que trátase de que entre en contacto coa poesía case sin sentilo. Por exemplo, con San Antonio bendito, dádeme un home, aunque me mate, aunque me esfole, pois teñolles dito, a ver, tú vas a dicirlos en segredo, ou poñelo nun papel, vas a recitar como se foses unha velliña, vas a recitar como se foses un pasota, así, un rapaz, así, un rockero, vas a recitar como se foses unha persoa de moi mal xenio, vas a recitar como se foses un político botando un discurso. Entonces, a base de repetirlo tantas veces e de crear ese clima de humor, acaban aprendendo o poema. Tamén o que chaman gitanjáforas, que non sei como se pode dicir en galego, ti sabes? Non. Ben, pois é... Sí, eu tamén, pero nunca... Porque gitanjáforas... Nada, non ten traducción. Ben. As lengalengas, é moi equivalente. Sí, pode ser. Ben, pois a cuestión é que poden coller unha cantiga popular e dice, vamos a acabala solo con esdrúxulas. Entonces, que xa tamén saiu aquí a cousa. Por exemplo, o carabel cando nace por todo o mundo recende, non hai cousa máis amante que un home cando pretende. Pois este exemplo que non é o máis adecuado, a mellor. O carabélico cando nacique por todo o mundico recendique. Non hai cousica máis amántica que un amigo cando pretendique. Por exemplo. Entón, este tipo de xogos acheganlles os textos. Tamén
palabras sin significado, máis que a fonética evoque algo. Por exemplo, o larpeiro. Caralampio, ñame, ñame, na tixola o mamborán, engulipa glanmilachas e parugas con pan, por exemplo. Entón, isto sirve para comunicar o ritmo e a rima, sen máis, e xogar coas palabras, que diso se trata. Con este tipo de textos tamén serven para que comprobemos como moitas veces que lles facemos preguntas, dicimos que ben entendeu todo. Dices, a ver, que facía, quen é o protagonista desta historia? E dirían, bueno, Caralampio sí que é un nome, pero Caralampio. E que facía? Ñame, ñame, sí. E onde tiña o ñame, ñame? É que era o mamborán, e non o saben. Se se lles pide que dibuixen esa acción, entón sí que temos a prova de se entenderon ou non entenderon. En cambio, se nos atemos solamente aos morfemas, como é o primeiro que aprenden todos os pequenos, por iso dicen, fan regulares os verbos e todas esas cousas, pois contestan sen entender absolutamente nada, non? Tamén se pode facer logo estes xogos, pero con gitanjáforas totalmente sin unha sola palabra coñecida, porque nesta primeira que dixen, pois, Caralampio, se ve que é un nome propio, pois, engulipa, tamén a coñecen, pan tamén a coñecen, todas inventadas, outra das posibilidades, que serían as gitanjáforas puras. Tamén outro recurso é poñerlles nomes a obxectos imposibles. Por exemplo, desexos. A ver, como lle chamamos? Que quero desexo ver o mar. Que nome lle poñemos? Ou desexo un ramo de flores. Que nome lle poñemos? É dicir, inventar palabras para nomear cousas así. Por exemplo, porta suspiros, alma mamar, volvoretandia, que si ten algo de significado, moscabalo, etc. Crear seres imaginarios, é dicir, colaxes. Eu olvideime de onde andaba e do esto. Que desastre. Ben, non é o meu día. Outra pregunta que poderíamos, bueno, contar contos tamén en verso, tamén se dixo tamén aquí, e o xogo dramático ten moita rendibilidade na aula, é dicir, coller, por exemplo, un poema narrativo e representalo espontaneamente, non? Todas estas actividades podense facer individualmente ou en grupo, no caso do xogo dramático, mellor en grupo, claro, evidentemente. Que máis, mira. Sí, vamos a ver. Hai que comprender a poesía. É unha pregunta que nos podemos facer. Se os nenos teñen que comprender os poemas que están lendo e utilizando. Juan Ramón Jiménez decía que os pequenos podían non entender, porque tampouco entendemos o que din as fontes cando cantan ou o vento cando sopra, pero gústanos e podemos imaginar sentimentos, non? É unha especie de falacia patética esa. Entón, non é preciso que entendan sempre, ni moito menos. Eu vexo que disfrutan coas palabras sin máis, subímoslo todos os que nos dedicamos ao ensino. Vaya, que repito por enésima vez que se trata de que xoguen coas palabras sin se decatar e de aprender os poemas sin saber que o están facendo. Eu quería, nunha ocasión, hai muchísimos anos, levar os rapaces a coñecer máis a Rosalía de Castro. Iba a ser o 24 de febreiro, que era cando celebrábamos, claro.
nin frío nin calor, non se interesaban máis, non os atinxía. Entón, dixen, mira, ven a primavera, xa temos aí o anuncio da primavera, que sabedes que é, o que máis nos recorda aquí que chegou a primavera, que son as, como se chaman? As mimosas, eso é. Entón, dixenlles que por o día seguinte trouxasen mimosas, e iso fixeron. Entón, fomos á praia, isto era en San Cibrao, ali en Cervo, e fabricamos, entre todos, unha especie de escultura na area de Rosalía de Castro. Adornárona coas mimosas. E depois iba vindo a auga e foi borrando, desfacendo a escultura e levando as mimosas ao mar. E que sucedeu? Que a partir de aí Rosalía de Castro convertiuse en alguén da familia. Empezaron a escribir, a interesarse por ela, a ler. É dicir, por qué? Porque partiron dunha experiencia naqueles estaban implicados, nunha vida naqueles tiveron de alguna maneira parte. Non sei, non me referín a idades concretas, eu sempre traballei con rapaces da segunda etapa de XB, no seu día, despois de eso. Penso que este tipo de exercicios pode valer para calquera idade, aplicado, utilizando os textos convenientes, aplicando, tendo en conta a madurez dos rapaces ou rapazas. Pido disculpas porque sei que estou moi cansada e non tuve nin fluidez, nin siquiera aquí partizo as notas que eu... Muchas gracias. Ao contrario de que ti pensas, Marica, Non, pero foi moi... interesante, se supone que as persoas que Todo é moi revolto. e tamén as súas casas igualmente. Son consciente, pero... Histórico son e consciente, sobre poesía que estuvo moi interesante. Mira, fornecéchenos de recursos. Son consciente, pero tamén hai que ter a humildade de recoñecelo. Non estou en forma. Sabe o que é... É dicir, o máis importante con respecto ao poesía na aula, que tampouco hai que buscarlle unha xustificación ou unha razón, simplemente algo fermoso, algo placenteiro, e iso xa é suficiente como para que teña cabida no percorrido docente ou didáctico dos rapaces e rapazas. Temos 5 minutiñas, queredes que aproveitemos para trasladarlle ao Antón ou a Marica algunha das preguntas que ou teñades aquí no salón, ou se hai posibilidade de que nos las envíen a través da plataforma, pois tamén as empregaríamos para esta última parte da mesa redonda. Non sei se ti trouxeches unha mascarilla quirúrxica. Non, eu teño unha que é de tela, que creo que deixa falar ben. É que, a ver, Marica, estás agobiada por... É que eu teño apnea, durmo con aparato. Entre eso e tal... Gracias por comprender. Tens que acabar con esa mascarilla posta, é tremendo. Fomos te entendendo, pero bueno, escapábanse nas cousas. E esa é a gran perda, non? De que tens que acabar con a mascarilla posta, perde ese parte do discurso. Comprométome a mandar por escrito máis ou menos. Isto é serio. É tela. Entón, temos que intentar, a ver se Pepe tamén ten unha mascarilla de tela ou de quirúrxica, igual tamén temos que intentar falar pouco a pouco, porque é que é a primeira vez que vexo que non podamos falar sin a mascarilla. Entón, complicásenos moito, Pero, bueno, aí pareceme que eran dúas intervencións moi interesantes, cada unha desde o seu punto de vista, cada unha chegando a súa visión, non? Moi ben, é dicir, o caso de Antón é un caso de matemático poeta ou poeta matemático, non? Porque é un home que ten a traballar en base como se fora con matemática, é dicir, aí todo ese cromatismo de palabras e o vas utilizando e xogando de todas as maneiras posibles, non?
É así. E no caso de Marica, pois tamén un pouco responde á súa poesía, non? A esa forma que ela ten de enfrentar o poema e, sobre todo, o poema para a rapazada. Pero, bueno, Marica, ademais, a presentación, se despois non a deixas poñer na páxina, pois igual tamén axuda a que as persoas que estaban ali e estaban aquí, pois que vayan entrando máis, non? Mira, eu tú si nos teño unha pregunta, porque a mí sempre me chamou a atención ese libro que tes tido, como se chama? Que nunca sou capaz de decirlo, pero que o do sextinario 36 máis 3, non? A ver, que xogo é ese? Eso é unha permutación matemática con 6 palabras rimas. Son sempre as mesmas palabras, non é a rima de vocais ou consoantes pero distintas, non, son sempre as mesmas palabras colocadas en todas, facendo todas as combinacións posibles. E como son 6 estrofas con 6 palabras, perdón, como son 6 palabras, para facer todas esas variacións, pois son 6 estrofas. E despois hai ao final unha contera que contén as palabras, unha no medio e outra ao final. Unha permutación matemática. Os do Oulipo, ou como se diga, o taller ese francés dos surrealistas, experimentalistas da poesía, tiñan, feixáronse moito na Sextina, que foi inventada por un provenzal, Arnau Daniel, un occitano, perdón, Arnau Daniel, que dixe así. A ver, ele era xogador de dados. E entón parece que a Sextina ten a estrutura do dado. Estes que experimentaban, digo, despois, seguindo a Sextina de Arnau Daniel, utilizaban outras medidas, quero dicir, outro número de versos, o mellor os que fosen, falaban da enina, n palabras. Claro, iso ten, por un lado, unha estrutura tremendamente rígida, e por outro, pois, propicia a veces, pois, achados aí posibles. Eu sei que fez. Así que este señor Arnau Daniel fixo unha. Elisabet Bixó fixo unha. O cónsul de Sodoma, como era o Gil de Viedma, fixo unha, que así que ten moito contido social. Quen fixo moitas foi un catalán, Joan Brossa, que fixo que ten viaxe per la Sextina ou algo así. E é curioso que é un xénero que ten ou devotos ou odiadores. Eu non sei entre cales estou, eu fixeno por un reto que me fixo un profesor, pero pode resultar moi reiterativa. A ver, sí. Perdón, un segundo. No Instituto de Guitiriz agasallaronlle a María, como se dice, Bornemburg, a ver, a matemática. A ver, que é Bornemburger, que é un... E gustoulle moito por eso, pola cuestión matemática. Sí, perdón. Eu iba a decir moi rapidamente que Marica, que traballou moitas cancións, foi unha que traballaba para a banda de Viña, e que ademais ten unha percepción moi clásica, moi perfecta, moi dominada, e que asume moi ben da forma. Marica sigue sendo unha poeta de forma, sin dúbida ninguna. Por lo tanto, non extraña que está. Non se diría despois do cacao que montei aquí. Sí. Tamén fixo moitos sonetos para rapaces e soubo traballalos moi ben para nenos. E ti fuches mestra nosa, como miña nosa. Xa sei. Non, eu para rapaces non utilizo, é dicir, que eu fixeno en poesía para maiores. Antón, pregúntanos se lle podes dar algúns títulos sobre fauna e flora de Galicia. Sobre fauna? De obras, sobre fauna e flora. Afortunadamente hai.
De Flora o de con é, do Xosé Ramón, a flora, a guía da flora galega. Xosé Ramón García. Sí, é espectacular ese libro, está todo aí. E de fauna hai nas por familias, o sea, por familias, por xéneros e por especies e cosas. Hai de moluscos de Galicia, hai de mamíferos, hai de todo, sí, hai varias editoras. A miña memoria xa hai tamén de xubiletas, non? Entonces, pero, bueno, o de Xosé Ramón porque é espectacular, non? Bueno, había tamén os anteriores, xa forman parte da historia, a Guía da Flora de Galicia, en 3 tomos. Sí. Eu creo que eles falan máis de libros de poesía que falan... De libros de poesía. De eso sí que non che pois, non sei. A ver, recúrseme, por exemplo, os de Acuario, de María Canosa, Acuario 1 e Acuario 2, pero de todos xeitos podense decir que estamos a punto de sacar en Gálix unha guía de lectura que se chama, pois este lle dio o nome, Héctor, o de Clorofila en verso, Clorofila en verso para salvar a terra. para salvarla. A terra, vale. Pois está a punto de sair e aí aparecen moitos libros de ese tipo, non? Libros que tratan a natureza de diferentes maneiras. Sí. Bueno, se queredes facemos un descansillo. Que desastre. Se vos parece, descansamos 10 minutiños e ás 6:15, xa que estamos 5 minutos por riba da hora, tamén o desplazamos 5 minutos máis, entón ás 6:15 a segunda mesa redonda. Moitas gracias.